Pechamos a xornada de tarde, neste caso, con José Martínez Crespo. José Martínez Crespo é tamén docente, investigador, historiador, ten unha traxectoria tanto a nivel galaico, sobre todo en temas de piratería, ¿no? Con publicacións como Piratas turcos e berberiscos nas costas de Galicia no século XVII, textos e apuntamentos, ou After Lepanto, Turkish and Barbaric Courses on the Coasts of Galicia in the 17th century, ou a guerra en Galicia no antigo réxime, séculos XVI, 19 textos e contextos, ¿no? Por lo tanto, unha actividade de carácter investigadora, pero tamén pedagóxica, ¿no? Para transmitir ese coñecemento e se cadran as voces máis autorizadas tamén para falar precisamente desa actividade de piratería en Galicia no contexto do antigo réxime. Por lo tanto, doi a palabra, xa non lle roubo máis tempo. Moitísimas gracias, non, por parte de tanto de APID como de Uso Galego pola súa generosa participación. Hola, buenas tardes. Boa tarde. O teño difícil porque despois de Rosategui vai ser moi complicado isto. Xa estou temblando. Cando el deixa máis ou menos de falar do tema de Drake, ainda vai haber outra armada española que vai intentar atacar Gran Bretaña, non consigue sair tamén por tema de temporais. Os ingleses, como o conde de Exes, van a facer outra contraarmada tamén contra Galicia, contra a Coruña, no ano 1597, tamén vai a fracasar por culpa dos elementos, e vamos a entrar xa en outra etapa que é o século XVII. Sabe xa que a raíña Isabel xa anda con achaques, xa é maior, e morre en 1603. Bueno, non sei se estou falando en galego, pero damos mismo o registro que irades vos, Como que irades? Eu falo os dous, digamos. Bueno, o caso é que se van a celebrar unhas paces con Inglaterra a partir da morte de Isabel II. Entra ao trono o señor James I, que vai a chegar a paz con España en 1604. E ao mesmo tempo tamén cos holandeses, que levábamos en guerra desde o século XVI, vai haber outras paces, que é a famosa tregua dos 12 anos, que permite estar sin guerra contra as Flandes, contra os holandeses, hasta 1621. Isto que vai a provocar é que os famosos corsarios ingleses e holandeses van a deixar de actuar nas costas galegas. Bueno, debo dicir que o tema do corsario, do pirata, que falabades antes, un corsario actúa sempre en nome dun goberno, nunca por conta propia. Quen lle dá o permiso, que é unha patente de corso, é o goberno, precisamente, e tamén a veces dalle os pertrechos necesarios para armar o barco. O que fai ese corsario é quedarse con unha parte importante do botín. E só pode atacar a navíos enemigos, nunca amigos da coroa. O pirata, sin embargo, vai por libre. Ataca calquera nave, sea do mesmo país ou sea de outro país. Esa é a diferencia fundamental entre os dous. Así, máis ou menos, xa nos queda un poquinho máis claro o asunto. O que quere dicir con isto é que a paz chega a España despois de moito tempo, ingleses, holandeses e tamén os franceses, porque se chega a paz con eles en 1598, despois morre o rei de Francia, asesinado, e isto vai a permitir que a coroa española respire un tempo. Sin embargo, isto non vai a durar moito, porque estes corsarios ingleses e holandeses, os que xa están inactivos, deciden marchar ao norte de África, onde están activos pois todos estes portos turco-berberiscos, non? De Salé, de Arsel e de Túnez, e ali son moi ben recibidos. Hai unha élite de renegados cristianos que se viven ali e se dedican ás accións corsarias e piráticas, as dúas maneiras, e até ese momento Arsel, Túnez, Salé e outros portos corsarios desta zona están atacando as costas españolas, italianas, gregas, etc. Esta piratería, este corsarismo norteafricano, musulmán, ainda non ataca a Galicia nin a Portugal, porque as galeras turcas non chegan hasta aquí. Hai que pensar que hai unha limitación técnica, pero que vai a ser subsanada precisamente por estes corsarios que marchan ao norte de África. A guerra con Islán non necesitaba ser declarada, porque son enemigos permanentes do cristianismo, e, por lo tanto, quitando que o tema dos franceses, que a veces facían algunha tregua, algunha paz con eles, e tiñan cónsules, en xeral, en España sempre está en guerra co Islam.
Polo tanto, os corsarios musulmáns son sempre enemigos. E o tema do corsarismo ainda é máis duro, porque cando se loita con os holandeses ou con os ingleses, pode haber algún caso en que efectivamente sean aforcados, pero nunca son esclavizados. E sempre se poden acoller as distintas paces que había entre os países. No caso dos musulmáns, eran esclavizados sí ou sí, tanto pola parte musulmana como pola parte cristiana. E iso dota este corsarismo dun drama especial. Cando estos holandeses e ingleses chegan ao norte de África, van a enseñar aos turcos berberiscos do norte de África. Vou a distinguir, berberiscos serían os habitantes da zona de Berbería. Os turcos se chama aos descendentes dos turcos de verdad, porque forman parte do Imperio Turco, e tamén os renegados cristianos que desde pequenos son collidos como esclavos e viven ali xa convertidos ao Islam, ou os que van ali a facer fortuna. É unha sociedade moi aberta e, polo tanto, permite que persoas de outras condicións e de outras religións, se se convirten ou aportan algo a esa sociedade, se lles permite manterse ali. Isto vai a facer que estes musulmanes van a facer barcos de gran porte, que permiten a navegación do Atlántico. E ese vai ser o gran problema, porque a partir de 1605 xa se están construindo e empezan a asomarse de verdade ao Atlántico. Van a amenazar aos barcos soltos que veñen da carrera de Indias, que ven de América, e van a empezar a atacar as illas terceiras, e Madeira, e toda a parte da costa de Portugal. En 1617 xa están ascendendo cara ao norte. E probablemente se houve algún merodeo polas costas galegas, entre 1616 ou por aí, para ver como é a situación das localidades galegas en ese momento. Os corsarios berberiscos non arriscan, van sempre a presas fáciles. O que buscan é botín e, dende logo, esclavos. Non podemos falar de secuestros express, pero talmente. Despois se pide sempre un rescate por eles. Entón, cando van chegando a Galicia, os portugueses avisan de que xa están nas súas costas. Por iso, en Bayona van a dar alarma en toda a ría de Vigo, porque o objetivo principal en ese momento vai a ser Vigo. Non van a atacar Bayona, porque evidentemente é unha plaza fortificada, como ben dixo Rochategui, ten artillería, ten homes de armas, e hai que buscar lugares abertos. Así que o mellor sitio para atacar vai a ser todos os portos desprotegidos desa ría de Vigo. Parece ser que hai unha armada que se divide en dous no Cabo de San Vicente, e unha delas, con 14 barcos, é a que chega a nosa ría, a ría de Vigo. 3 desos barcos van a quedar en vigilancia ao lado das Cíes, e os outros 11 son os que van a intentar penetrar e atacar, en primeiro lugar, o Bouzas, que vai ser moi ben defendida, a alarma está feita, hai tropas aínda regladas en Bayona, as milicias se mobilizan rapidamente. Vigo, ainda que é unha vila pequena, é verdad, pero é a máis poboada tamén da ría en ese momento, e vaise defender con denuedo. A verdade é que os turco-berberiscos non consiguen asaltar Bouzas, así que recollen as lanchas, siguen camiño de Vigo, chegan ao Cabo da Laxe, tamén encontran ben fortificado, non van a poder tampouco conseguir baixar a terra, van ir ao Areal, van a intentar outra vez, tampouco consiguen, de aí pasan entonces cara a Teis, saben que por ali hai uns galeóns portugueses que traen mercancías das Indias e van a intentar atacalos, pero de novo os capitáns da zona de Vigo, de Bayona, van a enviar tropas ali e van a conseguir tamén evitar ese desembarco. Visto que hai, os turco-berberiscos deciden entonces pasar ao outro lado da ría. Pasan a Domayo, ali si poden desembarcar, hai unha pequena refrega, morren algúns dos habitantes de Domayo, collen a outros prisioneiros, volven a embarcar, estou resumindo muitísimo, pero xa sei que a premura de tempo me obriga a él, e queren volver outra vez a Vigo. Non o van a conseguir, a teima é Vigo, non hai maneira, e ao final deciden fondear frente a Cangas. Cangas é un porto aberto tamén, e o que van a esperar é a amencer para facer ese desembarco. As fontes que teño encontrado sobre o tema de Cangas son un pouco...
Hai unha cousa dun escribano que fala do relato de como foi esa chegada a Cangas, ese ataque, pero hai tamén un relato de un sarxento maior, que, como decía Gorxategui, non é un sarxento desde o punto de vista actual, é máis que un capitán en ese momento, que intenta organizar a defensa dunha maneira seria. Pero, polo que se desprende, e isto é unha fonte subjetiva, evidentemente, hai unha serie de roces entre el e o comandante en xefe das milicias, que é un tal Paio de Montenegro, de Pontevedra, que está sobre aviso e ven con algunhas tropas para axudar a defensa, pero o caso é que entre os capitáns, o sargento e o tal Paio de Montenegro non se poñen de acordo. Aínda así, se organiza unha defensa con trincheiras, mínimamente factible, e os corsarios musulmáns intentan desembarcar, teñen un pouquiño de artillería, unha artillería de pouco calibre, pero se encontran con unha certa resistencia, o que vai nos parar un momentiño. Sin embargo, traen esa artillería, consiguen saltar a terra e a defensa se desmorona. Según di este sargento maior, el chega con os reforzos de uns 80 hombres para apoiar esas trincheiras, pero todos escapan, todos se van correndo. Teño aquí traíamos algún texto interesante para lervos, porque creo que as fontes son máis interesantes que simplemente falar así. Por iso quería lervos algunha destas cousas, non? Bueno, no de Cangas dice: máis de 1000 moros e turcos, mosqueteros armados con coseletes e outros con flechas, lanzas e alfanjes, a cuya potencia no se pudo resistir por la gente de dicha villa y su tierra, que estaba en su defensa por ser puerto marítimo, sin muralla, artillería, ni fuerte, ni defensa alguna. O señor no momento en que ve que como fuse o personal, di que lle entra tanta vergoña que casi quere suicidarse. O plantease. O que pasa que hai unha conciencia cristiana, non te pode suicidar, e total, ao final pensa que non serviría para nada. O caso é que el volve onde está instalado o cuartel xeral, digamos, de Cangas, espera encontrar ali a Paio de Montenegro e tratar de organizar outra defensa desesperada, pero tampouco vai a conseguir, porque o señor Paio de Montenegro xa non está. Todo o mundo fuxiu e, polo tanto, a vila queda a merced dos turco-berberiscos. É aquí onde sorprende un poquinho o grado de crueldade que se plantea, non? Porque se supón que esta xente busca, sobre todo, esclavos, busca cautivos que levar a Arsel e vendelos ali a moi bo precio. En estas categorías de esclavos que levaban, que había 3, os homes, as mulleres e os nenos, non? Os homes son os que poden ser rescatados. Piden por eles unhos precios bastante elevados, pero poden volver se se lles paga. As mulleres non volven máis, porque son o obxecto máis apreciado por eles, por chamarlo de alguna maneira. E no caso dos nenos, van a ser todos convertidos ao Islam, e con o tempo se van a convertir tamén en corsarios ou unha parte importante da poboación destas cidades musulmanas. Me chama a atención, digo, porque eles chegaban a matar aos defensores no caso, evidentemente, que puseran resistencia. Aquí estamos con unha fonte teóricamente directa dun escribán da vila, bueno, creo que bastante expresivo. Vos vou a ler o que di este home, fixen aquí un pequeno resumen, pero vos digo como foron encontrados e como foron enterrados. Dice: al capitán Pedro Costas Franco le mataron con un mosquetazo y 2 cuchilladas, una en la garganta y otra en el rostro. Domingo Perfurtado, alférez de la compañía del capitán Pedro Bermúdez, le mataron con 3 cuchilladas, las 2 en la cabeza y otra en la garganta. Juan de Refojos, familiar del Santo Oficio, le mataron de un balazo en los pechos y 2 cuchilladas, una en el rostro y otra en la cabeza. Catalina Núñez, viuda, le mataron con 3 cuchilladas, de las cuales le cortaron una pierna y un brazo. Margarita Soya, viuda, le cortaron un brazo y le dieron una cuchillada en la garganta, de la que murió. Gonzalo Miranda, alguacil, le mataron de 3 cuchilladas, las 2 en la cabeza y otra en la garganta. Elvira de Fuenfría, mujer de Juan Bretón, le mataron a 3 cuchilladas, una en la garganta, con la cual le degollaron, y le cortaron una mano y una pierna. Domingo Fernández, el mozo, le mataron cortándole las piernas. Fernando de San Pedro le mataron de un flechazo y 2 heridas, una en la garganta y otra en la cabeza. Constanza de Lemos la mataron con 5 heridas, una en la cabeza y las 2 entre ambos pechos, quitándole las tetas del pecho. Y las demás
en su mismo cuerpo. María Romao, mujer que fincó de Juan Freire, la mataron con 2 heridas y le quitaron la lengua e los ojos. O sea, que o nivel de crueldade que se mostra aquí é o que vai a facer que, en canto isto chegue a ouvidos do resto das poblaciones costeiras galegas, podedes imaginarvos o medo cerval que van a ter a estos turco-berberiscos. Polo momento, isto non é así porque non había experiencia deste tipo de ataques en Galicia. E os corsarios flamencos e ingleses normalmente o que fan é atacar presas, barcos, que é o que lles interesa fundamentalmente, e despois algún ataque marítimo a unha plaza como o tema da Coruña que se vai a repetir ao longo do século XVII e XVIII. É dicir, sempre a Coruña, supoño que porque é o símbolo do poder real en Galicia, e que pode ser ademais unha cabeza de ponte interesante para unha penetración anterior, supoño que vai un pouco por aí, sempre Coruña, casi sempre, e Vigo, despois, as principales cidades que se pretende capturar. Sin embargo, neste caso non é así. Nunca van a zonas que estén protegidas. Bueno, pois, o certo é que as fontes que temos aquí nos dan unha variedade de mortos e feridos que non está moi clara. O señor este dice que hai 100 cautivos, cosa que, bueno, parece un pouco unha barbaridade, dá a impresión de que son moitos. Despois, cando vamos ás cifras reais, aparece que son 36 os cautivos. Bueno, e por aí son os mortos tamén. Estou intentando, que tengo aquí un montón de información e vamos poñer, vamos, con un examen despois, pero bueno. A noticia vai a chegar a Santiago e o obispo de Santiago, auxiliar, porque non está o titular, vai a vir con 100 homes e algúns cabaleiros para tratar de protexer a vila de Pontevedra, fundamentalmente. En Vigo, mentras tanto, acaban de capturar a 4 renegados. Son renegados galegos, son da zona de Cangas, veñen con a idea, se supón, según dicen algúns, porque ao coñecer o territorio se ofrecían para así intentar despois escapar e quedarse en Galicia. Non sabemos se isto é así, unha das teorías que se baralla, pero o caso é que esta xente é galega e coñece perfectamente tamén o terreno. Entón, cando son preguntados, pois contan que efectivamente había 2 escuadras que salen de Arsel e que veñen fundamentalmente a sacar, a roubar e a obter cautivos. Hai historiadores como Villamil e Murguía que planteaban que isto era unha expedición de castigo enviada por o sultán Ahmed I porque o marqués de Santa Cruz coas súas galeras está inflixindo derrotas ás armadas musulmanas no Mediterráneo, turcas, e tamén está tomando plazas fortes do norte de África. Sin embargo, non dá a impresión de que esta sea a razón. O que se ve aí é unha progresión cada vez máis ao norte destos barcos corsarios musulmanes que chegan incluso a Irlanda, Terranova, a Dinamarca a coller cautivos. É dicir, que é un tema que non solamente de España, senón de toda a cristiandade en xeral. O que pasa é que está moitísimo máis cerca esta zona e vailles gustar porque a partir desta incursión, que se supón que pode ser a primeira, non encontrei outra anterior, dá a impresión de que vai a gustarlles o tema porque veñen todos os anos. Este é un tema que se vai a manter hasta prácticamente o século XIX. Hai unha carta que envía unha persoa do Cabildo que é interesante porque é moi profética. Dice: no hai cosa que los ofenda por mar, y lo que es peor, en agora que los turcos saben el camino, también que se atreven a pasar el estrecho en el rigor del invierno, con navíos tan grandes y de alto bordo como traen, podemos verosímilmente creer que para la primavera y cada día nos causarán mayores daños. Esto de 1617. Bueno, pues hasta o século XIX isto foi así. A cantidade de ataques continuos que fan os corsarios, a idea esa famosa de non hai moros en la costa non é da Reconquista. Aquí é desta época. Daremos algún exemplo máis, se me dá tempo. Bueno, o tema de a Orden da Merced, non sei se sabedes que hai unha orden especialista precisamente en rescatar a toda esta xente que levaban os turcos, os berberiscos. É dicir, son a Orden da Merced, o que fan eles é ir alí, negociar o precio dos cautivos e volven a Galicia ou a calquera parte
a cristiandade a falar cos familiares para que traten de recaudar a cantidade necesaria para poder traer de volta aos seus familiares. É un drama tremendo, non? Porque as cantidades son elevadas, a xente se ten que empeñar e arruinar para traer ao ser querido. Bueno, é relativamente rápido, se pagas, volve, sin ningún problema, porque eles o queren iso. Aqueles que non teñen a sorte de ser rescatados van a quedar ali como esclavos. E iso fai que moitos deles, cando perden a esperanza de ser rescatados, reneguen da religión cristiana e se volvan musulmáns. O que é totalmente lógico, porque iso lles permitía mellorar a súa situación e incluso obter a liberdade, ou casarse ali con unha muller de ali e facer a súa vida, e tiñan máis medios para vivir mellor que no caso de manterse como cristianos. Teño algún exemplo por aquí que quería mostrarvos, porque creo que son bastante interesantes, de tanto papel que me costa encontrarlo, pero bueno, supoño que me aparecerá por aquí. Creo que si vale a pena. Bueno, antes vos direi que no caso de Cangas, coñecedes o tema de María Soliña, imagino, que vos sonará, que foi acusada de bruxería. Ela é muller e irmán de dúas dos homes que os musulmáns matan en San Pedro de Domayo. Queda na miseria, pensade que os corsarios cando entran na vila destruyen máis de 150 casas, queiman o retablo da colexiata, rouban todas as joyas, todos os bens que ten esa iglesia, o mismo fan en todas as feligresías do redor. Cangas queda prácticamente na miseria, despois se vai a negociar unha rebaixa ou unha exención da xisa, que era unha especie de IVA que había no momento para os alimentos, e tamén os outros pagos de tributos ao rei. En algún caso sí se vai a proceder a concederlo, porque, repito, a vila queda totalmente na miseria, e entre as que quedan na miseria é tamén María Soliña. Dá a impresión de que vai a quedar perturbada, e hai oscuros intereses que non coñecemos ben. Eu non conseguín explicarme exactamente o que pasa aquí. As actas da Inquisición son un pouco extrañas, non son tanto da Inquisición como da propia vila. É curioso que quen de alguna forma redime e lle permite irse en libertad a María Soliña é a Inquisición. E quen a denuncia son os propios veciños, ou polo menos o Concello de Cangas, non? Pero que pasa en outros moitos lugares, curiosamente. Parece que os inquisidores distinguen mellor o que é unha bruxa, non? Esa impresión que dá. E finalmente, pois, simplemente ten que levar o hábito penitencial, ten unha multa, pero volve a súa casa, e si que ten algunha, e se perde un poquinho todo o coñecemento que temos dela, non? Parece que tamén a filla tuvo algunha implicación no tema. Pero quero decir que isto é unha consecuencia directa dunha situación terrible, posto que ela era unha muller que vivía relativamente ben en esa época. Como vos decía, vamos a ver. Bueno, vos lo explico de outra maneira. Según seas xoven, vello, alto, baixo, vigoroso, débil, o precio varía, vale? E a partir de aí hai uns pescadores de Redondela que son collidos prisioneiros en 1618. En 1619 xa están os monses mercedarios ali, fan unhas escrituras na cale pois, os familiares se comprometen a poñer esa cantidad aquí en Santiago, que era onde estaba o convento da Merced, e con ese diñeiro eles van ir alá. Tamén reciben limosnas dos testamentos e das persoas piadosas que donan diñeiro, porque era un problema moi grave. Entonces, eso ocurre en toda a península, e este tipo de donaciones se van a facer permanentes precisamente para axudar a aqueles que non poden conseguir rescatar aos seus familiares por culpa da pobreza. Acto seguido, despois deste ataque a Cangas, van a volver ao ano seguinte. Desde Bayona van a avisar que efectivamente andan por ali merodeando, van a atacar os pescadores da Guardia. Os pescadores da Guardia despois se van a armar eles, van a poñer as pinazas con arcabuces para tratar de defenderse. Consiguen incluso defender aos pescadores de Camiña de un ataque destos turco-berberiscos. Isto é continuo, eles agochan en todas as calas, illas e esquinas que encontran na costa e aproveitan para, no momento en que menos se lles espera, salen
e te cautivan. Se non atacan un lugar, levan os mariñeiros. E con iso obteñen cantidades importantes para conseguir manter esta actividade corsaria. Hai algunha testemunha incluso de que como estos pescadores da Guardia son capaces de defender aos de Camiña, había un texto bastante gracioso, si é que o encontro, claro, porque estou falando todo de memoria, donde se plantea que un fidalgo portugués, cando agradece que os galegos fagan ese acto de axuda aos portugueses, o curioso é que dice: vai a ser que os galegos son homes que son capaces de defender aos portugueses e gracias a eles non os colleron prisioneros os turcos. E me chamou moito a atención porque isto eu pensaba que era unha idea que máis había no tema de Madrid, non? Que, bueno, os galegos, cobardes, as mulleres prostitutas e todo isto, non? Pero, sin embargo, é curioso que é unha opinión que di un portugués que teóricamente vive en Valença ou en Camiña, que está aí ao lado, non? Iso me recorda que había despois outro tipo de refráns que decían que de Galicia nin bo vento nin bo casamento, non? Entón, a mí me sorprendeu porque me destruía un pouco ese mito da cercanía entre galegos e portugueses, pero bueno, supoño que isto sería unha opinión moi personal. O curioso é que ademais o Francisco de Barros, que é un capitán que dá esta noticia ao conde de Gondomar, que en ese momento o xefe das milicias e das tropas da provincia de Tui, el o di con unha certa sorna, non? Porque dice como se lle ocurre a este home decir este tipo de cousas, non? A partir do ataque a Cangas van a ir a Fisterra. Non coñecemos tamén o ataque a Fisterra, pero dá a impresión de que fixeron prácticamente o mesmo. E hai similitudes incluso no caso de Cangas, pois se di que hai un Cristo que non quiso arder, que non conseguiron destruir. No caso de Fisterra ocorre exactamente igual, falan que é un Cristo milagroso que conseguiu resistir aos ataques destes turcos berberiscos, pero a cantidad de cautivos que levan e de destrucción é moi importante tamén. Despois van a atacar a outras localidades máis pequenas, Carnota, Malpica. Teña aí un mapa para poñernos, veríades que toda a orla da costa galega, prácticamente todos os pequenos portos son atacados polos musulmáns, polos turco-berberiscos, e non se salva prácticamente ningún. É unha cantidade enorme. Evidentemente, isto crea alarma a nivel militar, pero o capitán xeral de Galicia, que é o señor Cerralbo, que tamén está cando o tema do ataque a Coruña, non pode facer nada. El se encontra con unha situación onde non ten nin homes, ni diñeiro, ni absolutamente nada. A ver se encontro algún texto, porque está a cousa complicada. Non sei se me extrapolaría algún. Este moi expresivo, e tamén sinto defraudarvos, pero a ver, porque eu creo que un home bastante claro. Dice, en 1620 se produce unha petición por parte do rei. Se está acabando xa a tregua con Holanda e lle pide ao marqués de Cerralbo que trate de defender as costas o mellor posible, as costas galegas, pero que procure non molestar aos galegos, non producir moitas excepcións, nin moitos problemas, non? El lle responde, creo que interesante, porque dice: Vuestra Majestad sabe que para estas prevenciones son menester gentes, municiones y bastimentos. Gente en este reino hay tan poca pagada que se reduce toda a 3 compañías, 2 en La Coruña y una en Bayona. Y las pocas plazas que hay en los 4 fuertes, que en todos serán 500 hombres efectivos, con algunos entretenidos que pueden servir. Lo que hay que guardar son 50 puertos, los 48 sin defensa alguna. Para comprar bastimentos ni para otra cosa que salga del moderado socorro que se da a la gente de guerra, no hay un real, ni el reino tiene sustancia para poderlo sacar. E creo que aquí Cerralbo está dicéndolle as verdades del arquero a Felipe III. Está moi claro que non se pode defender Galicia con os medios que hai. É demasiada costa, demasiado dilatada, demasiada poboación, e isto é imposible.
As luces que se van a alzar en ese momento van a ser para intentar facer unha armada galega que defenda estas costas, que van a atacar a estas naves turco-berberiscas. Non teñen demasiado éxito, ademais, son homes peligrosos, estos que veñen en estos barcos de Arxel, de Salé e de Túnez, e finalmente se vai a plantear construir esa armada de Galicia. Cando ti me cortas, si vedes que... no. Media hora, por menos. O que lle ofrece a coroa é o voto en Cortes a Galicia. Fai dende a Idade Media que non o ten. Hai xa intentos de facer armadas en Vizcaya e en Santander, que propoñen ao rei facelas a cambio dunha serie de privilexios, e Galicia pois vai a facer o mismo. As Xuntas do Reino vai a decir, se conseguimos o voto en Cortes, que nos interesa fundamentalmente porque ali se negocian sobre todo os impostos de millones, que son negocialos é fundamental para as élites urbanas galegas. Ao mesmo tempo, o feito de crear unha armada hai que dotala de tripulacións, capitanes, almirantes, e isto permite que estas élites urbanas coloquen os fillos, a xente importante en estes postos, solo eles podían ocupalos. Entón, é unha fonte de mercedes e de gracia bastante importante, de maneira que van a decir que sí. O tema se vai demorar porque hai que conseguir rendas, hai que ser que a Iglesia se implique tamén, que de cartos, a Iglesia ten pasta, hai que buscarlle como sea, e se vai demorar, e finalmente se vai facer un asiento, un contrato con un particular que ten que construir esa armada a cambio de recibir unha serie de cartos. Este asentista que un tal Osorio vai a construir de 6 barcos 4, que é os que se pretenden facer. Parece que hubo algún problemilla con os barcos que non foron tan bons como se esperaba. Ainda así non pasou nada, Osorio tiña bons padriños, incluso acabou sendo nomeado almirante. Esta flota ao final hubo que reconstruíla outra vez. Se vai a facer en Ribadeo, tamén en Pasajes, pero foi unha flota moi desgraciada. Unha das estipulacións que había era que esa flota servía sobre todo para proteger as costas galegas, pero evidentemente o monarca necesitaba a flota nas súas guerras contra Flandes, e en un momento dado vai na chamar tamén. Entón, 4 dos buques se van a incorporar nesa armada que vai a desembarcar tropas en Flandes. 4 barcos ainda estaban en Pasajes, 2 deles consiguen salir camiño da Coruña para poder incorporarse a esa armada, pero outros 2 van a ser destruídas por outra armada fletada por un arzobispo francés, o arzobispo de Burdeos, que fleta unha armada para atacar as costas españolas e, sobre todo, ataca as costas da zona do Cantábrico e a Coruña. Destruye estes 2 barcos, tamén ataca a Coruña, ainda que tampouco un éxito, está durante 3 días cañoneando a Coruña, pero a Coruña se defende ben, non foi tan forte como o tema de Norris e Drake, e ao final se vai a retirar. Sin embargo, a flota que marcha a Flandes con esas tropas, con esas levas, ten un encontro naval con os holandeses na batalla naval das Dunas, e ali vai ser un desastre, é a maior derrota naval española hasta ese momento. Con o cal ali se perden prácticamente todos os barcos, morren varios miles de homes, e os almirantes e as tripulacións galegas, no mellor dos casos, quedan prisioneiras. Ao final, claro, isto provoca unha desilusión nos diputados galegos, que acaban dándose conta que están pagando unha armada, que ainda están pagando os réditos dos enormes gastos que producía. Pensade que isto empeza en 1620 e en 1734 ainda non está solventado o pago aos asentistas do diñeiro desta escuadra, que desaparece xa en 1639, esta escuadra xa non existe, e os enormes gastos que provoca fai que os diputados galegos perdan o interés por ela. As levas van a ser continuas en Galicia, e chegamos a ese momento crucial da guerra en Galicia, que sería a Guerra de Portugal. A Guerra de Portugal é bastante longa, non daría tempo a explicarvos todo isto, pero é a primeira vez que de verdad hai guerra en Chan galego. Fundamentalmente vai ser Ourense e Tui as que sufren esta guerra, porque é unha guerra fronteiriza. Non vai a pasar máis alá de Ponte Sampaio, en Ourense o mismo. Pero que ocorre?
Ao mesmo tempo estamos en varios frentes, o tema de Cataluña, que en ese momento se está levantando contra Felipe IV, o tema de Flandes, o tema de Francia, hai moitísimos frentes abertos, e iso vai provocar que en plena guerra con Portugal estén enviándose levas de soldados galegos a Flandes. A guerra é moi dura, porque pensade que desde 1640 hasta 1668 non é unha cousa continua, digamos, de que sea unha guerra permanente en batallas, pero sí ten moitísimas escaramucias, moitísima destrucción, moitísimas penetracións de tropas dun lado e de outro. Xa se manexan exércitos de hasta 10.000 homes, que é unha cantidade moi respetable en este momento. Cambian de gobernador, Galicia cambia de gobernador varias veces tamén, porque ningún deles consigue ter éxitos para poder manterse no cargo, e hai protesta Santa Coroa, porque se dice, bueno, este gobernador non é capaz de reconquistar os fortes do norte de Portugal ou a parte galega, en fin. É unha guerra moi cruel, donde ademais a veces se aforca aos vencidos, non é de guante blanco, por se decía, hai intervención de tropas inglesas, italianas, francesas, a Armada de Cromwell está tamén apoiando aos portugueses, é unha constante, o apoio de Inglaterra, que decíamos algo disto, non? Pero hai unha constante sempre de Inglaterra para manter como aliada a Portugal, porque ven a ser un fronte, como que di na parte de atrás da coroa española, e como ben decía Gorrochategui, os ingleses en ese momento, a pesar de que xa está declinando a estrela do Imperio Español, non consiguen éxitos importantes. Cando Cromwell morra, vai a subir ao trono Carlos II, que ademais se vai a casar con unha princesa portuguesa. E iso vai a facer que se reforcen os lazos de alianza con Portugal. Inglaterra ademais vai a recibir como dote algunhas posesións na India, de aí ven o tema de que os ingleses se instalaran ali. E as escuadras inglesas van a apoiar aos portugueses mantendo limpios de corsarios toda esa costa galego-portuguesa. Felipe IV está emperrado en manter Portugal porque tamén, como se falou antes, é unha herencia do seu avó Felipe II, quere mantela intacta e non pode, e cando cheguen as paces é curioso que os portugueses lle dicen a Felipe II que non se pode chamar xa rei de España. Se perderas Flandes, se perderas Nápoles, seguirías sendo rei de España, pero agora xa non eres rei de España, e lle piden que renuncie ao título de rei de España. Non o vai a facer, pero hai unha insistencia moi grande para que deixe de facelo, porque, como decía Camões, pois, españoles somos todos, non? Nesa idea. Ao final deste conflito, repito que estou resumindo enormemente, vai a chegar unha flota francesa en apoio tamén dos portugueses, que quere atacar a unha armada española que está na ría de Vigo, e que aparte está causando moitos problemas polos abastecimentos, os pertrechos, que hai que abastecer, porque iso corre a cargo dos naturais. Esa flota se vai a refuxiar no fondo da ría de Vigo, e os franceses non conseguen entrar porque os baluartes con artillería impiden a entrada, e en ese tempo chega a paz con Francia e os franceses se retiran. Digo isto porque isto vai a servir de precedente para o que vai a pasar na batalla de Rande en 1702, donde o almirante francés que conduce a flota está pensando precisamente en este momento. Pero gracias a iso a cousa non vai a máis. Ao longo do resto dos anos hasta o final do século XVII van a ser, repito, de continuas levas cara a Flandes, porque o problema non está solucionado. Ademais, Francia é o principal enemigo, un enemigo moi poderoso, xa está Luís XIV no trono, e isto vai a facer que, evidentemente, os españoles se planteen a quen queren como sucesor de Carlos II. E, tendo en conta que a potencia continental é Francia, decidirse por un candidato austríaco non é a aposta que máis lles interesa. Saben que o único que pode proteger da desmembración ao Imperio Hispano vai a ser Luís XIV, que además está interesantísimo no comercio con América. Por iso se vai a postular Felipe V como futuro rei. Aquí en Galicia, digamos, o que quedou desto da Guerra de Portugal é unha anécdota moi curiosa, que foi a dos cabalos da Guerra de Portugal. Cando acaba a guerra, 1.700 cabalos de guerra teñen que ser distribuídos para ser alimentados
nas poboacións galegas. Na provincia de Tui son 500 e pico cabalos. Isto se entrega en 1648, e uns poucos anos despois, bueno, uns poucos, 20 anos despois, un pouco antes Tui protesta por ter que manter estes cabalos. E curiosamente, a coroa recorda isto e dice, bueno, necesitamos esos cabalos porque hai frontes de guerra e, polo tanto, queremos que estes cabalos volvan outra vez a ser activos. E Tui e o resto de Galicia responden, os cabalos a morrer. Se entregaron esos 1.600 cabalos fai 20 anos, os cabalos non traballaban, eran cabalos de guerra, había que alimentalos, pero non estaban destinados ao arado, houve que gastar 30.000 ducados en mantelos, e xa non cabalos, xa morreron. A lógica foi aplastante. Se entregaron 1.700 cabalos, teñen que volver. O cal creou un problema bastante gordo. Isto é unha cousa trasicómica, se me fala porque evidentemente a xente había que repartir esos gastos. Hai que ter en conta que a administración naquela época non é actual, os cargos se compraban, había venalidade de cargos, e o chollo era ter a influencia necesaria para mover papéis, e resolver negocios, e de aí recibir regalos. Por lo tanto, non era ilegal recibir regalos. Así que os diputados galegos se dedicaron a pagar cantidades e enviar dulces e obsequios a xente influyente en Madrid para que movera o rollo e tratara de parar o asunto do pago destes cabalos. Hubo tiras e frousas, en fin, interviu o rei, que non estaba moi interesado en que se obligara aos galegos a pagar, pero finalmente se chegou a unha situación de compromiso e se fixo un pago. Se rebaixou de 50.000 ducados, era máis aínda, hasta tamén 30 e tantos mil. E con isto quedou solucionado o problema. Ese foi un pouco o epílogo da guerra con Portugal aquí en Galicia. Cando cambia o século, xa sabedes que entramos en outra etapa. Vamos ben de tempo. Bueno, Olga, por tanto, xa me deixas. Ahora que se me comento da guerra de Portugal. Bueno, a seguinte etapa xa entra no século XVIII, evidentemente. O mal menor, repito, era o tema de apoiar a Felipe V. Tanto Inglaterra como Holanda, que fixeran antes unha alianza con Luís XIV para repartirse o Imperio Hispano, non ven as cousas claras, parece que é unha traición por parte de Luís XIV, pero aínda así non van a intervir. En ese momento hai un cambio de monarquía tamén en Inglaterra, pasa a ser rei de Inglaterra un holandés, e polo tanto se produce unha certa unión política entre Inglaterra e Holanda. Entón, bueno, en un principio se plantean si declararlle a guerra a España, pero deciden que non é o momento, hai bastantes oposicións nas respectivas cortes. Sin embargo, Luís XIV comete varias torpezas, está empeñado en que un Estuardo acceda ao trono inglés, e iso non o pode permitir Guillermo. Por outra banda, pois, o comercio inglés e holandés con América, que se facía dunha maneira subrepticia, non? Por decirlo de alguma maneira, iba a ser perjudicado con a introducción dos géneros franceses. Ao final, os anglo-holandeses deciden pactar con Carlos de Austria e se vai a declarar a guerra a España en maio de 1702. Isto xa nos levaría ao tema da batalla de Rande, non? Supoño que xa nos estamos pasando un poquinho de todo isto. Por si queredes facer alguna pregunta, non? Que vos dé... Ou unha versión primeira e mañá outra versión, ou complementalas, ou... Mañá má falta... Sí, patiño. Como patiño, por tanto, creo que... Entón xa non me meto en esa historia. Se fala patiño, pois eu cago. Bueno, si queres facer alguna pregunta...